Alberto Núñez Feijóo ataca ao seu rival de Puidemos, Dani Jardón. Tras os rumores de financiar a súa festa de cumpleaños con diñeiro público, o pobo de Covelas móstrase consternado. Ademais de pola festa, os veciños de Covelas tamén andan preocupados polo ataque do mildeu nas súas árbores e agardan non chegue o pulgón e a rosca. Esto ten que vir ao Castro sulfatar, senón esto morre todo. Un veciño de Bazar mata a outro dándolle cun sacho na cabeza tras unha liorta por un marco. A Garda Civil está a investigar se tiña os papés do sacho en regla. A según le dio con el sacho, allí quedó. E nos deportes, os equipos galegos comezan a pretempada. Non é, Aurelio? Efectivamente, Andalecia, os equipos galegos comezan a traballar con duras sesións físicas. Uns optan polo ximnasio e outros por técnicas máis rudimentarias. En canto ao tempo, Segismundo. Pois fai bo. Grazas. Imos xa coa información deste sábado 8 de agosto. Comezamos. E dende aquí queremos recordar que nós non facemos festas privadas con diñeiro público. Non como o político de Podemos, Dani Jardón, que nin lle dá de comer a cadela. Ademais, en declaracións anteriores no Untamiento, o presidente insultou ao político de Puidemos. Este político de Podemos é como a todos. Moito falar, un fillo de fruta. Es un hijo de puta, pero es nuestro hijo de puta. Bos días. Tras as duras declaracións de Núñez Feijóo, achegámonos ata o pobo de Covelas, onde xa comezaron os preparativos da festa de cumpleaños do político exfutbolista e coidador de meniños Dani Jardón. Covelas está dividida entre os que queren a celebración no baixo da casa ou na parrillada do pobo, aínda que parece ser que finalmente será no baixo, xa que Dani Jardón contratou a algún veciño para as tarefas de limpeza. Porque xa levo aquí limpando varios días, e quero facelo eu, ofréceseme todo ao pobo, pero quero facelo eu porque os do pobo entran de moi mala gana. Achegámonos ata a vivenda en busca de declaracións, sen embargo só atopamos a súa cadela que nun comezo mostrouse reacia a falar con nós, pero convencémola cun óso. Eu máis del non podo falar, que é o que me dá de comer, eu diante del agacho as orellas. Ala, marcho pa casa. O oso estaba moi bo, eh? As pitas, o gato e os veciños andan consternados por se son certos os rumores dos cartos públicos empregados na festa e andan á espera de novas. Estamos deseando saber algo e ter noticias de algo positivo algo. Os veciños non entenden como un rapaz tan bo coma este pudo acabar nun presunto caso de corrupción. Era unha persona todo cariño, servicial, humilde, sencilliño, que o daba todo, para el valíalle sempre calquer cousa, ca sonrisa nos labios. A festa comezará ás 5 da tarde do sábado coa soa das campas e agárdase que remate a altas horas da madrugada. Voltamos de seguido con máis información tras uns consellos publicitarios. Autos Perdiz, o teu transporte de calidade. E se chove ou neva? Tranquila, este sempre te leva. Autos Perdiz, o mellor vehículo, o mellor motor. Ven ao campamento de verán Os Blancos. Andainas para ter contacto coa natureza, xogos cooperativos, manualidades con materiais de reciclaxe e moito máis no CEIP Os Blancos, de 10 a 13 horas. Apúntate xa! Oye una cosa, yo no puedo. Bueno, pois verno inverno. Isto iba ser un anuncio de licor de ervas, mais non o atopamos, polo que desta vez tócache crema. Pues te jodes. Si me atraca un delincuente, aprovecho y me hago un selfie junto a él. Si me roba el teléfono, me evito que en la siesta me llamen los de Jazztel. Y si Hacienda me inspecciona, habré logrado que me presten atención. Si me arruino, Si me quedo sin un duro ya no habré de soportar ningún gorro. 1, 2, 1, 2, 3 y... Si me engaña mi marido, es que otra tiene tan mal gusto como yo. Si me deja y me divorcio, no tendré ya que aguantar a mi cuñado. Y si muero, si me muero, dejaré de preguntarme qué es lo que hay al otro lado. Felicidades, Dani, espero que esta sea unha gran noite, que che guste moitísimo. Eu tócame dicirche que moitísimas gracias por ser o mellor irmán do mundo, por ser o meu mellor amigo, por a veces cumplir o papel de pai. Dicirche que estou orgullosísima de ti, que sei que serás un gran profe, que sea cando sea que o vas conseguir, e que te quero moitísimo. Espero que disfrutes moito, moito desta noite. Un biquiño enorme. Espero que o pases moi ben no teu cumple, aunque sea 2 meses despois, que te quero moito e que espero celebrar todos os cumpleaños teus ao teu lado. Bueno, polo da señora que tira os gatos aos coches. Moitas felicidades, sabes que te quero muchísimo, que pa min formas parte da miña familia xa, e que espero que sea por moitos anos, e, bueno, te quero moito, e que quero sobriños pelirrojos, así que vaite dando presa. Un beixiño. Aínda cambiamos ben desde aquela vez que me recibías a pedradas en Covelas, tú e os outros, manda carallo. Pero bueno, aínda arreglamos aí un pouquiño e ao final tomamos uns chupitiños que son mellor que as pedras, así que bueno, felicidades, sigamos así e non a pedradas, e ten conta co azúcar que xa vas vello, eh. 27, a partir de ahora vas ter que empezar a tomar Coca-Cola Cero! Bueno, Dani, moitas felicidades, xa 27 anos. Como pasa o tempo, eh? 20, 21, 22, 23... Bueno, que teño moitos recordos da nosa infancia, sempre fuches un cabrón, levándome por mal camiño, pero máis o bueno do pueblo, aqueles braos que pasábamos indo detrás da cosechadora e vendo os lumes alí desde os carballiños, eh? E o traste que eras, me cago no demo, cando lle enceramos o coche ao cura cas velas. Eu, pa min, eso sempre aquí, Dani. Moitas felicidades. Bueno, Dani, xa son moitos anos xuntos. Aínda me acordo, non sei se te acordarás, daquela película das naranxas, as arañas que vimos de pequeno na túa casa, con moitas anécdotas que temos xuntos, como cando fomos a Ourense e non tiñamos onde dormir. <laughs> Son moitas anécdotas, xa nos van pasando, e ti cada vez vaste facendo máis vello, 27 anos xa. Por moitas felicidades e seguir como segues, que és un crack. Boas, Dani. Pouco hai que dicir xa a estas alturas que non sepas. Xa son cuatro historias desde aqueles Manchester Bayern na Tapada ou desde que rompíamos as plantas a tua nai. As cousas cambiaron desde aquela, ahora somos máis de meternos no ervas. E aunque seguirán cambiando, pois seguro que encontramos a maneira de seguirnos adaptando e de seguir disfrutando con cada pouca cousa. Por todo esto, felices 27, que os disfrutes e que os sigamos disfrutando ao teu lado todos. Un abrazo, tío. ¿Y qué te voy a decir a ti que tú no sepas? Que queres que che diga, Dani? Inda me doe o cuello das pellejas que me dabas cando volvíamos para casa. Pero bueno, inda arreglamos diferenzas e desfixemos unha chea de cañotos alí en Lama, non sei se te acordas. Parabéns, Dani! Disfruta do teu día e espero que che guste esta montaxe. Bueno, Daniel, que sepas que por tu culpa nadie me conoce por mi nombre. Por cierto, por si alguien aún no lo sabe, me llamo David. Y nada, chaval, felicitarte por tu 27º cumpleaños, aunque seas el subcampeón del comunio, pero bueno, tendrás más oportunidades en el futuro. Dani, parabéns. Que teñas uns 27 que che traen moita suerte, salud, traballo e amor, e pa diante. Bueno, a celebración seria hasta aquí. Ahora vamos un pouco máis nun tono máis divertido, que é que sei que che gusta máis. Entonces, como sabes que eu pa cantar necesito unha copiña, vamos adiante. Cumpleanos feliz, cumpleanos feliz. Esto es el baile de la fruta. Esto es el baile de la fruta. ¡Melocotón! ¡Melocotón, melocotón, melocotón! Melocotón, manzana, pera, piña, plátano, laranchiño. Vai por ti, maestro. Bueno, Dani, espero que che gustara a presentación XL. Bueno, a ver se che tocamos algún pasodoble deses que che gustan a ti. E eso, disfruta da noite e felices 27. Hola, que estos novos cumpleaños estén repletos desas risas que che sacan as lágrimas. Seas moi feliz, felicidades. Un colega Castro. Muy contento de estar a su lado. Yo soy así, yo soy leal. Pa que vexas, xa que estás de celebración, me alegro que se vaya ben oficialmente e deportivamente. Mira, mira que millo máis bo, que millo. Madre mía, que millo. Parabéns, Daniel, espero que cumplas moitos máis e que disfrutes do teu día. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos cumpleaños feliz. Felicidades, Dani! Bueno, ahora que estás aí onde traballando tú e eu descansando, aproveito para felicitarte, que o pasaste genial e que un placer coñecerte e ter tanto sentido común e atopar a alguén con esas ideas políticas que me encantan. Un beixo moi grande. Bueno, Dani, encantada de conocerte e que cumplas moito máis. Felicidades, Dani! Moitas felicidades, disfruta deste día e xa sabes, cando queiras tes unha barra de pan gratis. Bueno, Dani, moitas felicidades. Moitas felicidades que cumplas moitos máis. Felicidades, Dani. Hola Dani, moitas felicidades desde este idílico lugar. Espero que pases unha boa xornada no día do teu cumple, que non te maces demasiado, que xa nos encargaremos de mazarnos os demais, e que che agrade moito esta sorpresa. Que cumplas moito máis. Buenas tardes, Dani. Estamos a 4 de agosto de 2015 e cando leas este mensaje ou o vexas posiblemente xa non este aquí. Estarei descansando na casa ou fendo recados. Solo quero darche as felicidades po teu X cumpleaños, que non sei cuantos cumples, e dicirche que tes unha copiña aquí paga no Café Espolón, na Plaza Mayor, en Xinzo de Limia. Felicidades e que pases un bo día. Hola Dani, como sabes son unha persona de poucas palabras, así que solo dicirche que teñas un feliz cumpleaños e que celebres como se merece. Xa nos vemos o sábado. Chao. Moitas felicidades, Dani, e que cumplas moitos máis, non sei os anos que cumples. Estás invitado a unha festiña pa todos os teus amigos cando queiras no bar Feitizo. Señor Daniel, un aniño máis, moitas felicidades e que o pases moi ben cos teus colegas. Un saludo. Felicidades. Beso. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos, Dani, cumpleaños feliz. Que no, que esa non le gusta. ¿Cómo que non le gusta? ¿Que cómo le llaman? El mujerón, el mujerón, el mujerón, el mujerón. ¿Y cómo se llama tu orquesta? ¡Cinema! Necesito una mujer que sepa amar, que sepa comprender, que sea bonita y cariñosa, yo jamás me dé nada que hacer. Y Dani, pa' ti, felicidades, que lo tenemos de cumpleaños para ti, campeón. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. En canto ao tempo, Segismundo... Pois fai bo! Fai bo! I saw, I came, I conquered. Or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now, big bang boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way.